Visitar Pobra de San Xillao ao chegar o mes de maio ten un aliciente máis que engadir o atractivo natural destas terras. O domingo día 1, Láncara celebra a 18ª edición da Feira Degustación de Tenreira Galega. No acto de presentación, o alcalde de Láncara vinculou os inicios da festa de exaltación da carne de Tenreira coa crise das vacas locas. A xente non quería consumir a carne do vacuno, bueno, porque se falaba do tema da vaca loca. Aquí o presidente, incluso que veterinario, sabe perfectamente recordarse como foi aquela crise, foi unha crise tremenda no medio rural. Comezou daquela por eso, bueno, foi unha feira que día a día foi aumentando. É dicir, isto quer dicir que todos que veñen repiten e veñen cada vez máis. A apertura da feira será ás 9 da mañá. Ás 12:30, apertura dos postos de queixos artesáns, novidade este ano. Ás 13:30, pregón do ciruxián Luis Franco e ás 14:00, xantar popular. Polo serán, entrega de premios do Gando Vacún e sorteo dunha tenreira da Granxa Galloso Castro cedida pola Deputación de Lugo. É un compromiso, un forte compromiso que ten esta Deputación e eu como presidente pola aposta polo sector primario. Como ben sabedes, un sector que está a atravesar unha grave crisis, tanto no sector do tema de carne como o tema de leite. A institución provincial aporta 3.000 euros á festa. Desde a Diputación se nos está axudando, non só do Concello, senón tamén ao Medio Rural. Desde o Concello, esta feira fixemos uns pequenos cambios para axudar ao Medio Rural. E veño un pouco enfadado porque acabo de recibir esta mañá a comunicación da Consellería de Agricultura e que lle pedimos unha axuda económica e a axuda foi a contestación é cero. Pola nosa parte, pois, en poñer un pouco en valor todos estes produtos que son singulares da nosa terra, tanto a carne como o leite como outros produtos, para frenar un pouco e intentar frenar o despoboamento. Como antesala do Día Grande, o sábado 30 de abril terá lugar a Festa dos Maiores no campo da feira, con foliada da Asociación Cultural Val de Láncara.